Bueno, pois para min o matrimonio podría decir que é como estes mecheros. A veces van e a veces no. Despois de un par de anos, a chispa vaise, pero de vez en cando aínda encende. Imaginádevos eu despois de 14 anos que levo casada. Unha amiga miña díxome outro día: tendes que ir a terapia de parella, porque a ela foille ben. Deixou o palanquín do marido e enrollouse co terapeuta. Un cachondo que flipas. E o outro día, eu e máis o meu marido fomos a terapia e díxome a terapeuta: queredes volver a funcionar na cama? E eu pensei, bueno, tamén me vale escarranchada en riba dunha lavadora, quente como unha cadela, non fai falta na cama. Pero, nada, que ao final díxonos a terapeuta que o que temos que facer é plans en parella. En eso estamos. Aí pullaron xa letras para ti na máis, xa, moi bien. Que che vai dicir, non entres no baño, Vai haber que precintalo para sempre. Esa mierda que nos dá de comer tú a nai, eso non sei que ten, que eso traca, taca, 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 taca. Vai todo automático, Buenos días, cariño. Que tal? Bos días, meu amor. Buenos días, cariño. Que tal? Que che vai dicir que ben o pasamos onte, verdad? Que maravilla, ¡Wow! Sí ou non? Perdón. Ah, estás comendo de verdad. Ah, vale. É que onte empezamos cos plans de parexa que nos dixo a terapeuta. E o primeiro tocoulle elegir a él. Fomos ver o Madrid Osasuna, no bar daqui de abaixo, cheirando a fritangada. Planazo. Vaya partidazo o Osasuna. O Osasuna está xogando moi ben a medio campo. Estará tocando moi ben entre o pivote e o medio pivote. Está moi ben, moi bon equipo o Osasuna, verdad? Déchete cuenta do detalle, non? Sí. Sí, gostouche moito. Bien, pa semana vamos ir xogar ao futbolín. No. Eso é precioso. 8 horas seguidas aí. Ta. Vale parar, sí, para, adiante. Xu, pa. Precioso. Fisioterapeuta, non? Que había que facer cousas en parella. Sí. Vamos xogar ao fútbol. Agora tócame a min escoller o plan para facer xuntos. Xa. Ti xa escolleches. Eu a Ikea non podo ir, porque dixeron que hai xente que quedou ali dentro que non foi capaz de salir nunca. Que abren as portas, pero non son portas de dentro dos muebles, sabes? No. A mí no, xa te aviso. Xa te aviso ahora mismo. A Non mí é no. eso. E que vamos José Manuel, Que vamos a facer logo? quero sacar 2 costillas. Saco che, podes congelar ahora, non? Dixe tú. Ai, dúas. Está no congelador. Saco un pouco de lacón tamén. Ainda hai uns grasos congelados, sacos ahora. Costilla de porco no. As miñas costillas, estas daqui. Estas fora, quitalas. Estas. Que queres quitar as costillas? Sí, Eso podes facer. claro que se pode facer. Pero por que molesta-che? A mí tamén me molesta o brazo debaixo da almohada para dormir e non quito. Ostra! Pero... Pero as costillas cales. No, pero quítalas e estilizan e fainche así como cinturita de avispa. Pero quitas todas. Pero como que che fai que... Pero estamos locos. La verdad,
Como que esteriliza? Tamén esteriliza se che pasa o trailer da Panorama por encima, pero eso nadie o fai. En Instagram está o facendo todo o mundo. Ai, en Instagram Sí. están quitando as costillas. Sí. Ah, non sabía. E que sal, con solomillo ou sale a costilla xa? Eu non vexo... Eu non sei que Instagram ves tú, porque eu non vexo a naide que quite nada. Ah, no. Ah, non, quen quita? Feijó quitou as gafas. Como varme comparar quitar as gafas con quitar as costillas? Dios mío. As costillas quitou unas Victoria Federica, por ejemplo. É seguro que non sabe ni onde as puxo. Se é o peor. Home, porme cada ejemplo... Porme cada ejemplo. Victoria Federica quitou as costillas. A filla de Marichalar. Ah, moi Sí. bien. Bueno, pero se vamos por ese camiño... A ver, a terapeuta dixo que tiñamos que facer plans en parella, ¿no? Xa. Ahora tócame a min Claro. elegir e elijo esto. Pero por ¿Dónde eso está o mismo, problema? por eso mismo, non entendiche que hai que facer cousas xuntas, Sí. cousas en parella, Sí. os dous, ti e máis eu, por exemplo, ir ao fútbol, en plan en parella, Sí. e xogar ao futbolín, en plan en parella, Sí. os dous, non que cada un lle faga o que lle dé a gana, eso non conta. Non vamos facer cada un o que lle dé a gana, porque quero que saquemos as costillas os dous. Que dous? Os dous. Ti dúas costillas e eu dúas costillas. Tu non estás ben. Pero por que iba a querer eu quitar as costillas? Do mesmo lado. Non. Unha de cada lado. Vou quitar as costillas co traballo que me costou quitar o carné de moto e vou quitar as costillas. A ver. Pero eu quitar as costillas ao mellor non sei respirar. Despois. Escoítame, eu fun ver o Madrid Osasuna. Vasme Sí ou comparar, non? ostras, vasme comparar unha cousa con outra. Ali poñen costillas de tapa. Pero non se quitan as costillas. Xa estuve mirando a clínica para ir. Ah, porque hai unha clínica para quitar as costillas. Sí. E iso que estudian FP? Onde estudian eso? Pois son médicos. Tornero fresador, será aquí? Hai un pack dúo Sí. e salen 4.200 euros. Bueno, si as pagan a ese precio, sí, ¿eh? Ah, no. Ah, no. Si as pagan a 4.200 cada costilla, pagan eso. Temos que pagar nos 4.200 euros porque nos quiten as 4 costillas. Como vamos ter que pagar, no? Sí. Como vas pagar para quitar? Pagarás para poñer cubo, para poñer tetas, pero para quitar. O sea, quitan e ainda pagas. Que non te poñas de no, vale? Tócame elegir a min e punto. Ti vas quitar 2 costillas e eu vou quitar 2 costillas, punto. Vale, moi bien. Uf. E retirámolas e xa está. No, retirar eu queríame, cando me retire, gustaríame retirar con todas as pezas do corpo. Sabes? Con todas as pezas. Entendedes o problema, verdad? O egoísmo de José Manuel. Eu, e despois tamén eu. Que faz? Vou facer o chumichurri po churrasco. Acórdate, deixa as tonterías, acórdate que o domingo hai churrasco para todos, ven Suso, ven a muller, somos 14. Oiche, 14. O domingo temos churrascada da Peña Madridista. Bueno, teñen. Non somos 14, sodes 13. Marchoulle a muller a Suso. No, a muller de Suso vai. Sí. A que non vai son eu. O sea, Victoria Federica quita 2 costillas, tú quitas 2 costillas. Se Victoria Federica se tira dun puente, tú tiraste dun puente tamén, logo. Pero vamos a ver, se ti pasas dos meus plans en parella, eu paso dos teus plans en parella. Punto. E agora vai me dicir o do tabaco. Vas a ver. Os de fora dan tabaco e miran. Vale?
Estamos claros? Sodes testigos, vale? Mais non podo facer. Eu quería ser juntos, un día entre dos, e ao final son ella baila sola. Marcho, que vou traballar. Eso non pode dicir Victoria Federica. Por qué? Por qué? Porque nunca os coitou na casa. Entón non pode dicir. Non fagas, non vayas. Non fagas, non fagas. Non fagas. O que? Sacar as costillas? Non entres no baño, que eso está, hai que precintar todo. Non entres, que eso é tóxico. Mira pa min, acórdate ben deste día. Porque é o primeiro día que te vexo como o meu ex-marido. Suso. Mancillaron, tío, algo. Suso. Non somos nadie, viejo. Como estás? Tú vas... Que che pasou? Quitei 2 dedos dos pés. Cousas da muller.